Dúas conferencias, a saída ao campo, o concurso fotográfico e un show cooking con degustación protagonizarán unha nova edición das Xornadas Micolóxicas da Pobra. O Concello da Pobra do Caramiñal volve a somerxerse no mundo da micoloxía coas quintas xornadas centradas neste campo. Arrancaron o luns pasado coa mostra das mellores fotografías de anos anteriores e retoman mañá a súa actividade coa charla introdutoria. A finalidade que se persegue con isto é, coñecer máis a fondo o mundo da micoloxía, pero tamén transmitir un respecto polo medio ambiente, un coñecemento da contorna e da vida natural e dos recursos naturais da nosa zona. O mércores día 17 vai haber unha charla introdutoria ao mundo da micoloxía e será impartido por Xosé Lois Piñeiro. Isto sería o mércores. O venres haberá outra charla e esta charla se chamará Principais fungos micorrícicos comestibles das plantas forestais galegas, das plantacións forestais galegas e técnicas de inoculación de planta micorrizada. Estará impartida por Esteban Sinde, doutor en Bioloxía pola Universidade de Santiago. E aínda haberá máis actividades. E tamén a exposición de cogomelos, dos cogomelos que se recollan na saída, entrega de premios do concurso de fotografía e un show cooking, unha degustación de entrantes, platos con cogomelos. A degustación correrá a cargo de Miguel Mosteiro, de Gastrolab. Para poder asistir ás actividades é preciso anotarse en medioambiente@apobra.gal. Na de o especialista, pois sí que é recomendable anotarse o antes posible para que non se queden fora ningún veciño ou veciña, xa que a persoa que ven é dunha empresa que realmente leva xa bastante tempo funcionando. É unha empresa que traballa moito con fungos e que nos vai a dar unha visión importante de como se pode aproveitar o monte a parte de os usos habituais. Por outro lado, as cuestións das actividades do domingo, é importante indicar que para a saída ao campo vai a ser preciso a utilización de vehículos particulares. O alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, afirmou que as xornadas axudan a reivindicar a conservación dos bosques e sinalou que no próximo ano realizaranse plantacións de especies autóctonas. Cada ano completándose un pouco máis con actividades diversas e diferentes que procuran satisfacer un pouco a demanda de todo o público, desde os que son descoñecedores do mundo dos cogomelos e queren introducirse, ata os que xa son máis expertos e queren ir coñecendo cada día un pouco máis. Aí que temos a charla introdutoria e despois unha sempre dun especialista nun tema moito máis concreto. Escollemos este lugar hoxe, como vedes, a Carballeira da Silva para reivindicar un pouco a necesidade de conservar os nosos bosques, sobre todo os de especies autóctonas, que non temos demasiado no noso concello, temos pouquísimo, pois que tamén estas actividades sirven para apreciar os espacios naturais, coñecelos mellor e, polo tanto, demandar a súa conservación, a súa ampliación, que é algo no que tamén estamos traballando desde a Concellería de Medio Ambiente.